Benvidos a todos e a todas a un novo episodio do vídeo podcast LCD. É que hoxe alcanzamos o número 13 dos nosos programas e vamos a falar de algo tan importante nos nosos días como é a comunicación. E para elo temos a unha gran especialista como é Mar Castro de Lugo. Moi boas, Mar, que tal estás? Hola, Carlos, encantada de estar aquí. Pois hoxe estamos contigo e vamos a recordar a túa gran especialización neste campo como Premio Napolitan a Comunicación Política no ano 2018. Bueno, tamén hai que decir que fuches Premio Entre Mulleres no ano 2017, algo que nos honra, como nos honra a túa presencia hoxe aquí. E o primeiro que quería preguntarche é por que Mar Castro de Lugo? Hai moitos anos que decidín levar a miña terra comigo. Lugo, sabes que non é unha das cidades galegas máis coñecidas, non? Sí. Eu vou a Latinoamérica, vou a Argentina, Paraguai, a México, traballo con moitos lugares noutros países onde aínda non estuve de forma presencial, e decidín que ali coñece moi ben a Galicia e decidín tamén que coñezan Lugo e todas as bondades e maravillas que temos os lucenses e as lucensas, así que adoptei o de Lugo como segundo apelido, pese a que meu apelido é salmantino, pero gústame moitísimo presentarme como Mar Castro de Lugo. Son lucensiña, todo o mundo que me coñece sabe que son de Lugo, para mí é un orgullo decir que son de Lugo e por aí vou pregonando. E como naceu esta paixón que tes tú pola comunicación? Cal foi o xermolo desta aventura profesional? Mira, eu sempre digo que un comunicador, un orador, nace ou se fai. No meu caso, nacín. Eu, dende que teño uso de razón, eu estive en Estudiantes Xosefinas, as pepas famosas, entrei con 2 anos e medio, salín con 18, estive toda a miña vida ali. Eu presentaba eventos, eu lía sempre, cada vez que ler algún tipo de pasaxe. Eu facía un montón de cousas, dábame conta de que gustaba moitísimo falar en público. Bueno, en funerais tamén falaba, que non eu sempre, dende que teño uso de razón, eu falo en público. A miña irmá xemelga, por exemplo, non? Entonces, isto é algo que sempre gustoume e aínda así, fíxate, cando tiven que elexir os meus estudios universitarios non foi a mi primeira opción, non, para nada. Bueno, sentíme influenciada pola miña irmá maior que estudiou económicas e decidín seguir por económicas, non me gustaban nada, costoume moitísimo, dánseme moi ben os números, eso sí, pero non me gustaba absolutamente nada e ao final nos posgrados fun cambiando o protocolo e a comunicación e por fin atopei aí o meu destino, o meu sino que tiña que haber feito desde un principio, non? Pero conseguín facelo, sí. Mirando atrás nos teus inicios ou no periplo profesional que polo que fuche avanzando, cales crees que foron os hitos diferenciadores, non? Que che deron ese salto a nivel profesional? Pois eu creo, primeiro, centreime en ser unha boa oradora e ensinar a outras persoas a falar en público. Falar en público, a comunicación, unha habilidade blanda moi demandada. É curioso porque é un dos maiores temores ou medos que ten as persoas. O primeiro ou o segundo en función da universidade do estudio que te analices, non? Dices tú, pero como pode ter ese pánico escénico unha habilidade que se adquire, que se mellora? Dicir, eu coñezo, pasaron polas miñas mans persoas que, bueno, daballe un ataque ter que falar en público e agora falan en público un montón de sitios, con lo cual para mí é un orgullo tremendo, disfruto moitísimo vendos, non? Entonces, es poñer en valor esa comunicación na que creo, creer no que faz é importantísimo. Entonces, poñer en valor a importancia que ten a comunicación, asinar a outros, a xenerar confianza a través da súa comunicación, eu creo que é super motivador, super gratificante, super edificante e sobre todo ves como evoluciona a xente, como se sinte tan segura, tan contenta, como transformas, eso axuda moitísimo. E por que temos tanto medo a falar en público? Porque, claro, somos protagonistas, sentímonos observados, non? E aún encima falamos en público, aí sen un atrilo, unha mesa que nos tape, madre mía, como vou falar en público? Porque temos medo, es decir, non nos dá medo que nos miren cando estamos nun entorno de confianza, con xente que coñecemos, entorno informal, pero cando estamos nun entorno formal, por Deus, que vou decir, se me quedo en blanco, os meus pés parecen barras de metal, o meu corazón sai do peito, empezamos a pensar un montón de historias que non é certo. Os teus pés non son barras de metal, o teu corazón non sai do peito, que decir, si que hai algún tipo de síntoma como que te ruborizas ou que podes tartamudear, pero bueno, son moi puntuales, ¿no? E realmente medo a expoñerse, medo a que te vexan, medo a que te critiquen, medo a facelo mal, medo a equivocarte, son medos al final. Eu sempre digo que o medo é un moi mal señor, moi mal amo. Entonces é importante que ti controles o medo
o que permitas que o medo te controla a ti e a túa decisión. Cal elixes? Haberá respostas para todos os gustos. Eu teño claro que eu controlo o medo. Respostas para todos os gustos. O gallá, sobre todo a xente máis nova que está empezando a salir da súa zona de confianza e teña que dirixirse a un target, a un público se sinta confiada, non? E non teña medo ao que dirán nin a crítica, porque ao final nin a crítica soe ser tan exixente e ao final o talento persoal soe ser maior do que creemos, non? Sí, entonces, totalmente. Hai que empezar por aí, eu creo. O importante é saber do que falas. Sí. Eso é fundamental. Si de repente nos digan a mí, ala, sai dai un escenario a falar algo que non dominamos, que non vai ter medo nesos casos, non? Pero controlando o tema, preparándote nunha estructura, son moi partidaria dos guións mentais, onde ti tes moi claro a mensaxe que queres trasladar. Como o trasladas hai moitísimos xeitos, pero o guión é fundamental. Entonces, querer facelo, atreverse, e sobre todo que a xente ten que ter claro unha cousa: non pasa nada por equivocarse, por errar. O importante non é o erro, o importante é a túa reacción frente ao erro. Si ti fallas e de repente quedaste en blanco, vaste, anulaste, entonces é tremendo. Pero si ti fallas, sorrís e volves a empezar, ou continúas, ou dis, meu Deus, que día teño hoxe, xa está, non pasa nada. A xente gusta esa naturalidade. Eu creo que todo se reduce á naturalidade, sí, non? Totalmente. A decir, ti no meu lugar, sí. Tamén poderías sufrir a mesma contradicción e volver a empezar e volver a enhebrar ese fío, non? Que te vai levar a unha exposición clara e concisa e intentar colocar os mensaxes que é o importante ao final, non? Eso sí, telos moi ben preparados. Además, eu sempre digo que hai que dar titulares, non titulares para que a xente os colla, para que os leva a redes sociales, para que vayan a titulares de prensa. É importante que os titulares os crees ti e os lances ti, non? E tamén é moi importante que falamos da naturalidade, ser ti mesmo sin imitar a nadie, claro. Ser humilde, que porque fales en público, porque teñas unha habilidade, non eres máis ni menos que outra persoa, e ser entusiasta. Para mí son 3 cualidades fundamentales: naturalidade, humildade e entusiasmo. Na tua experiencia, que papel xoga a comunicación non verbal para unha comunicación efectiva? A comunicación temos a gran estructura, a gran división que é a verbal e a no verbal, non? Todo o mundo dice a verbal e a oral e a escrita. A no verbal temos a quinexa, que é a linguaxe corporal, as expresións faciais, temos a prosodia, que ten que ver con todos os componentes no verbais da voz, temos a proxemia, que é a distancia física que te relacionas con teus interlocutores, temos a áptica, que é o contacto. Eu sempre digo contacto. Fago aí un xogo de palabras, sí, non? Sí. Tes acronémica, uso do tempo, todo isto é comunicación no verbal. E aquí sí que me gustaría comentarte unha estadística que a mí me rechina moitísimo, non? Que falase moitísimo cando estudias, non? Eu teño moitos estudios estes temas. Cando estudias ves 93%, 7%. 93% comunicación no verbal de Birwistil e 7% de ver, ahora estou dudando, de Birwistil e 7% palabra hablada. Ti dis, non pode ser. Como nunha mensaxe a palabra falada só é un 7%? Eu digo, ahora ven un ucraniano, o ucraniano só habla ucraniano, non só falamos español e galego. Se non hai palabra, como vas te entender con esa persoa? Imos dar unha volta, queres comer, queres beber, pero pouco máis. A palabra é importantísimo. Como se han trasladado, como se han mantido vivas ao largo das xeracións, ao largo dos séculos, as tradicións orais. Gracias á palabra. Entonces é importantísimo. Bueno, pues hai esta estadística que todo o mundo xa di, ¿no? Todo o mundo di, comunicación no verbal 93%, 55% ao que ten que ver coa linguaxe corporal, as expresións faciais, e 38% a voz, a prosodia. E o 7%, só o 7% as palabras. Eu me acordo que enfadábame muitísimo, investiguei e de repente dis, non pode ser. É unha estadística basada dúas encostas de 75-67 persoas, pero con unha mostra de 75-67 persoas, como pode ter validez unha encosta importantísima. Desterramos o mantra, entón, non? Totalmente. E que pasou? Que de repente ninguén me empeza a dar cuenta que o que falla, primeiro que esas encuestas son son cortísimas, e despois que nadie di as dos hipótesis que se ten que cumplir para teóricamente llegar a esa porcentaxe, ¿no? Primeira hipótesis, que o que di a túa voz, as túas palabras e o que di a teu corpo entren en contradición. É dicir, que tú me dices, Mar, como estás? Eu che digo, ben. Claro, a miña voz, a miña palabra dice que ben, pero ti ves que non. Entón, que pasa? Quedaste coa comunicación no verbal. Entonces, primeira hipótesis, que entren en contradición. Segunda hipótesis,
que estemos falando de emocións e de sentimentos. Entonces, nesos casos, xa mira que exemplo te puse de estar ben ou estar mal, nesos casos, a comunicación non verbal fala nun tono máis alto que as palabras, non? Que pasa? Que afortunadamente xa se reconoce que as palabras dentro dun proceso de comunicación, a comunicación oral, ora ven ocupando un 30 a un 45%, que aí xa firmo, aí xa, ben, está ben. Velo. Sí. E como aconsellas poder mellorar este tipo de actitudes da comunicación non verbal? Primeiro, querendo ser boa unha persoa que comunica ben, e de que maneira? Hai un camiño de 3 pasos, para mí é fundamental. O primeiro, eu quero comunicar ben. O segundo, fórmome asistindo a cursos, a charlas, vendo vídeos, lendo libros, lendo artigos, hai un montón de opcións, non? Eu quero, número 1, eu 2, me formo, 3, practico. E tú dices, que practicas? Todo. Todo tipo de encontros, tanto sociais como personais, como profesionais, como públicos, como privados, todos. Fai unha escala de 5, 6, 7 sitios onde tens que falar en público. A reunión de veciños da comunidade, 1. Coas amigas de non sei quen, 2. Tíbete apuntando todas, profesionais ou non profesionais. E agora ordéanas de máis fáciles a máis difíciles. Empeza por la máis fácil. Unha vez que xa pases, vas collendo confianza pouco a pouco, vete a segunda máis fácil, e desa maneira vas collendo esa confianza e falas en público. E a práctica fai maestros sempre. E maestras. Está moi ben, ese método, moi ordenado e progresivo. Que desafíos tiveche a nivel de protocolo na túa carreira profesional? Contanos algún exemplo, algún caso que tiveras ou algunha persoa que tiveras que asesorar que fora indomable nestes aspectos. Eu a confidencialidade levo a raxatabla. Non exiximos nomes e apelidos. No. Sí que é certo que asesorar a persoas do mundo da política é máis complexo. É un reto, gústame tamén, por suposto, eu adícome ao mundo empresarial, o mundo político e o mundo sanitario. Dirás o sanitario tamén. Sí. Tamén despois contoche se queres porque abordo o mundo sanitario, non? Entonces non he doado moitas veces por sus múltiples ocupacións, porque todo o mundo fala ao público, se falas mal, que máis dá? O mensaje chega igual, non? O mensaje non chega igual, pero a xente se debe de pensar que sí. Entonces, eu creo que eso é un reto moi importante. Outro reto tamén é cando tes que colocar autoridades nun evento. Cando tes que colocar as 2 primeiras filas, xa non digo a mesa presidencial, que queda moi claro, además, eu sempre digo, se de unha institución va a máxima autoridade, o resto van fora. O teño clarísimo, podo poñernos na primeira fila, na segunda, pero eu non poño na mesa presidencial a 2 da UNED, a 2 do Concello, a 2 da Diputación. Non, vou poñer a máxima autoridade, acabo porque me parece normal. Depende se o evento tamén, o concejal ou a concejala ten que ver, pois é un caso excepcional, non? Pero moitas veces é onde me sento eu. E ti sabes quen son eu, ou ti sabes quen fun eu. Eu moitísimas veces cando me dicen, ti sabes quen son eu? Vaya que xo sei. Mar Castro, encantada, a vostede? Buah! Entonces os desarmas cun sorriso, non? Porque é a forma tamén, ti tes que protexer os teus invitados, lógicamente, non os tes que poñer en evidencia nunca, pero tamén que teres a mano izquierda de, mira, douche unha segunda fila, unha terceira fila, non lle dices agradeceo, pero vaya, que o entenda, non? Que non está aí por cortesía, por deferencia, non porque lles corresponda, non? Entonces, moitas veces, o peinado é intercalar a autoridades e a persoas que non son autoridades. Entonces, para mí é inexplicable, hace pouco presentei unha gala de premios, organicé todo o protocolo, relaciones con instituciones e tal, é impensable que sea unha gala de premios a mulleres empresarias, que a mulleres empresarias vayan a carta fila. Dende a fila 1 ten que estar as premiadas, e entonces era algo como, ten que ser así. Es decir, hai cousas que para mí son moi razonables, que as autoridades teñen que estar, por suposto que sí, pero se está a primeira autoridade, a segunda que vaya para atrás. É dicir, é unha cosa lóxica, coherente, despois dirás tú, claro, además temos un real decreto de precedencias, é do ano 83, co cal non interesa actualizalo. Ninguén se atreva a meterlle mano, porque además hai muchísimos postos que xa non existen, outros novos que non están aí, entonces, bueno, pues tens que hacer tamén unha cábalas para agradar a todo o mundo, ese é certo. Entón, hai que ter en conta se o evento é privado, se o evento é oficial, aún así, é un evento privado, pero veñen autoridades, ti sabes que as autoridades, que é o que arrastran as autoridades? Prensa.
Co cal, quero decir, hai que saber xogar moi ben e, desde logo, esta mano que é a esquerda hai que aplicala sempre, sempre. Moi ben, moi ben. Pois vamos a falar agora de marca persoal, non? Porque a marca persoal volveuse fundamental no ámbito profesional nos últimos anos máis que nunca, non? Sí. Todo o mundo quere construir unha marca que o defina, é unha marca ordenada, é unha marca que, bueno, que xere unha boa imaxe, Sí. non? Cales consideras os elementos clave para ter unha boa marca persoal? Vale, 3 fases, e 3 fases perfectamente diferenciadas que hai que acatar a raxatabla. A primeira é un autocoñecemento profundo. Realmente saber cales son as miñas debilidades, os aspectos a mellorar, gustame chamar, as miñas fortalezas, as miñas competencias, os meus talentos. É moi importante coñecerte, saber ata onde podes chegar, onde brillas e onde non, onde necesitas mellorar, onde necesitas formarte e onde necesitas incrementar o teu coñecemento. Entonces, unha vez que ti te coñeces, tes que saber tamén, é dicir, autocoñecemento, estrategia e presenza. Son as 3 fases que ten a marca persoal e que temos que cumplila sempre, non? Xa me coñezo, ora vou plantexar unha presenza, unha estrategia para ter unha presenza. Entonces, esa estrategia é onde vou estar. En todas partes é imposible. Eu estou en todas as redes sociais. Estar non é ter un perfil aberto. Estar é interactuar, moverse, aportar, facer publicacións, recomendacións, comentarios, etc. ¿no? Entón, é importante determinar onde estás. Estamos falando nunha marca personal profesional, co cal tú en un contexto social, privado, íntimo, estea onde se dé a gana. Nun contexto profesional debes estar onde estea a túa audiencia. Es que a miña audiencia está en Facebook, non me gusta, pois é o que hai. Se a tua audiencia está en Facebook, ti tens que estar en Facebook, ni máis ni menos. Eso algo a raxatabla. Tens que estar na principal rede social profesional que é LinkedIn. A min encántame LinkedIn. Escanalísimo muitísimo LinkedIn, que pouco se cuidan os titulares profesionais, justo o que aparece esos 210 caracteres, 110 agora, perdón, 10 caracteres que aparecen debaixo da marca persoal, do nome da persoa, non? Que dices tú, pero como podes poñer un cargo en unha empresa, unha institución, cando eso non é o que a ti te define, sino o que ti fas polos demais, non? Entonces, eu teño claro como son, eu teño claro a miña estrategia, é dicir, onde quero estar, cales son os meus valores, as miñas prioridades, hacia que me enfoco, que quero destacar, como quero que se me coñeza, etc. E por último, tras o autocoñecemento, tras a estrategia, ven a presencia. E nesa presencia eu me mostro como unha profesional con 2 palabras clave que menciono moitísimas veces, que é aportar valor. Hai moitísimas publicaciones que dices, isto que aporta? Nada de nada, ten que aportar valor. Non ten que ser importante para ti, ten que ser importante para o público que te dirixes. Eso é importantísimo. A veces entretés, a veces informas, a veces persuades, a veces ofreces un coñecemento novedoso. Sempre aportar valor. E sempre cunha estrategia, non improvisar. En que redes estou, con que frecuencia publico, de que temas falo, cales son as miñas palabras clave, todo eso hai que aplicalo sempre. Magnífica lección. Seguramente que as persoas que nos poidan escoitar e visionar sería de gran axuda, porque ti tes unha marca persoal moi definida, moi ben definida e moi estruturada. Gustaríame que nos deras un consello a maiores, non? De como lograche, cal é a túa filosofía para construir a túa marca persoal. 2 consellos. Coherencia e autenticidade. Fundamental. Es decir, ti ves a Mar Castro das redes e coñeces a esta Mar Castro e son eu. Son eu. E ademais son coherente. Falo do que eu sei ata onde eu sei. Ata onde eu podo axudar. Nunca falo de temas que non domine, que non coñeza, que sean alleos a miña especialidade, a meu expertise. Co cal, sé coherente. Fala do que sabes, ata onde sabes, aporta valor, intenta resolver. Ti sempre tienes que promover un interés, solucionar un problema, resolver dúbidas, non? Pois que sexas útil para eso. E que cando seas así, que cada vez que fales digas, pois está ben, é información contrastada. Temos sempre que argumentar todo o que decimos, non opinar porque sí, porque non, porque o leí ou porque o escoitei. Non, tes que sempre que argumentar cunha base científica, cun coñecemento que te respalde detrás, porque a xente cree en no que estás dicindo, co cal tes que diferenciar moi ben o que é un coñecemento científico e o que é a túa opinión persoal tamén. Vamos a falar de comunicación e liderado. Sí. Dícese que sen unha comunicación adecuada non hai un bo liderado. Cales son as características principais de un líder eficaz a nivel comunicativo?
Fíxate, eu amplío esa introducción que acabas de facer. Sí. Eu digo, para ser un bo líder, tes que ser unha persoa que comunica ben. Para ser unha persoa que comunica ben, tes que ser unha persoa que escoita. Un bo escoitante. Non ointe, que ointe somos todos. Escoitante. Co cal, eu teño que ser escoitante, é dicir, teño que prestar atención ao que me dicen, ao como me dicen e ao para que o me dicen, e logo teño que comunicar dun xeito sinxelo, claro, directo, respetuoso, optimista, afirmativo, e logo ser el líder. Es decir, son capaz de conseguir que a xente me siga polo que eu fago, polo que eu digo, non polo que eu impoño. Eso é importantísimo. Entonces, escoitar con unha habilidade que temos que potenciar máis é fundamental. A comunicación asertiva é fundamental. Falamos asertividade, defender as súas ideas sin criticar as do outro. Es decir, eu non comparto, Carlos, o que ti dis, eu vou defender as miñas ideas, ahora respeto-as totalmente. E iso é moi importante. Ademais, ahora observarás que estamos nunha época, esta política fai moito dano, de moita agresividade, de moito ruido verbal, de moito insulto, incluso de agresividade sexual, de destrucción, sí. De destrucción sí. do oponente, non? Sí, esa totalmente. destrucción do Sí. oponente Sí. En lugar de confrontación, de debate, non? Porque non se sabe debatir. A xente non sabe, de feito as redes sociales tamén contribuíron a eso, non? Non saben dialogar, non saben debatir, non saben conversar. Imos a frases, evidentemente, as frases curtas son fantásticas e en positivo, xa nin te digo, non? Porque a mensaxe enténdese millor, pero hai que saber manter unha conversación, hai que saber manter unha argumentación que defenda a túa posición, os teus obxectivos, as túas ideas, e iso non se fai. É moito máis fácil insultar, faltar ao respeto, miradas feas, levantar a man, que argumentar, que buscar aí, que informarte e que buscar aí dentro as palabras que tens que decir que sean apropiadas, porque eu sempre digo cando me dicen Mar, es que eu sei o que quero decir, pero non sei como decirlo, isto escoito muchísimas veces, ¿no? Sempre digo, busca, están aí, están no teu interior, tens que buscar, ábrete, mira para dentro, sí, claro é importante. Vamos a seguir falando disto. Tú eres unha persoa que a nivel de asesoría traballache con líderes de diversos sectores, non? Reconoces algunha cualidade común dentro deses líderes eficaces? Quero decir, hai unha cualidade que compartan os grandes líderes para ser grandes comunicadores? Para min hai unha fundamental que xa te dixe, que a escoita. Non escoitamos. Escoita teu equipo, escoita a xente a que dirixes. Despois tomas ti as decisións, pero escoita, porque moitas veces abrirán os ollos e dirante argumentos e dirante ideas, opinións, propostas que son moi interesantes. Entón, a escoita é fundamental. E logo, a empatía, o respeto, o tratar as persoas, es dicir, ti non és máis que eu non son máis que ti, esa é unha gran realidade que aprendi nun curso de comunicación hai muitísimo tempo, non? Ti non és máis que min, eu non son máis que ti. Ocuparemos distintos cargos en momentos distintos, pero ambos somos persoas e os pés a súa posición natural é no chan, non se deben elevar nunca, non? Co cal, escoita a xente, mira cando lle falas, os líderes miran, porque se eu quero escoitar a Cristian, escoito así, ou a ti te escoito así, non te estou prestando atención. A mirada é unha ferramenta de comunicación poderosísima, e non mirarte ten moitos significados na función do contexto, tamén a coherencia da comunicación no verbal, etc. ¿no? Pero non mirarte, tú lo interpretas lóxicamente como algo negativo. Mira, escoita, dame retroalimentación verbal, visual, xestual, hai moitos tipos de retroalimentación. E despois, isto a ti daráte un amplio coñecemento de ideas, de propostas, de sentimentos, de emocións, que te axudará a tomar moitas decisións e a plantear estrategias. Dentro da mirada de igual a igual, a nivel de comunicación, sí. Eu penso no actual estado das redes sociais, non? Penso en casos moi concretos, como por exemplo, unha nova de prensa dun xornal que colga o seu post na rede social e aparecen todo tipo de persoas ou de perfís, habitualmente falsos, ou perfís anónimos, sí. que se dedican a bombardear o obxeto da información. Que estamos facendo mal? Temos que desanonimizar os perfís de redes sociais. Bueno, eso por suposto. Debemos de empezar a
a bloquear por sistema as persoas que non se comporten adecuadamente nin se atendan ao fío da noticia, non? E non den un feedback adecuado, non? Que non aporten nada, ou debemos cerrar a conta? No. Mira, o anonimato, como ben dixeches, converte a persoas cobardes en valentes, valentes anónimos, claro, anónimas, con tal valentes río meu da valentía esa, ¿no? A valentía que ti defendas con nome, apelidos e imaxen as túas ideas, ¿no? Sempre argumentadas. Se te fixas, esos ataques nunca teñen unha base, nunca ten unha argumentación científica, nunca ten unha argumentación racional tampouco, ¿no? Critican por o feito de criticar, ¿no? Entón, hai que bloquear a esas personas. Se son capaces de criticar argumentando, fantástico. Si faltan ao respeto, por suposto que sí. E incluso se eliminan os comentarios, ¿no? Es decir, que cando fale mal de mí elimino todo. No, poden decir, oye, Mar, pues non me gusta como comunicas, o falas moi rápido para min, ou é moi intenso seguirte, pues fantástico, tes razón, e deito moitas veces fago o exercicio de ir máis despacio, aquí sínteme moi cómoda, vou rápido, porque gústame moitísimo que fago, gústame falar rápido, e gústame dar moita información tamén, no? Entonces, hai que criticar a información eliminar a información que te critica? No. Ahora, si te critica faltando respeto, sempre. E además avisas, este muro non permite este tipo de comentarios, con lo cal, o cambia esa actitude ou elimino todos estes comentarios. Punto, é a forma correcta. Que pasa? Que encontrámonos con moitos anónimos que agora están criticando o que non son capaces de defender en persoa ou defender ponendo cara ou ponendo nombre e apelidos, no? Que facer? Si ti o que estás dicindo o crees o tes validado, tira para diante, sigue millas, que todo isto pasa tamén. As espaldas son anchas, poden con todo. Deberíamos poñerlle nome e apelidos aos perfis en redes sociais? Ou deberíamos seguir deixando campar as anchas estes perfis anónimos que moitas veces están demostrado que son bots, que responden a unha determinada corrente económica, corrente política ou corrente religiosa, non? Cal é a túa opinión acerca disto? Debemos poñer coto a isto? Sí, chamelle estrategia e chamaría de manipulación. Claro que hai que poner cotos. Antes falábamos da marca personal. Esa marca personal, esas dúas palabras que ti decides que a xente te coñeza por esas dúas palabras e que te tres, eu defendo dos, sobre todo porque somos de memoria frágil, no? Esas dúas palabras ten que ir a todos os teus perfis de redes sociais. Eu son Mar Castro, absolutamente nas redes que me busques vou estar por Mar Castro, e cando fala Mar Castro con nome, apelidos e imaxe actualizada. É dicir, se eu defendo o que creo, poderé criticarte, ollo, estou moi a favor das críticas constructivas, o que non entendo son as críticas destructivas. É dicir, sou crítica, pero non sou criticona. Sí. Existe unha gran diferencia entre ser unha persoa crítica ou unha persoa criticona. Crítica, claro que sí, todos temos que ser críticos. Ahora, criticón xa non, eso xa é terrible, ¿no? Porque a crítica é específica, vai algo concreto, argumenta, propón ámbitos de mellora, axuda, as persoas criticonas van a dar a que? A todo que poidan, co cal non ten importancia. Sin sentido e de forma insensata. Sí, totalmente. Entonces, para mí sí é fundamental que todos teñamos unha marca persoal e que a mostremos públicamente e que todo o que teñamos que decir a favor ou en contra xa sempre respaldado por nós. Para finalizar, Mar Castro, gustaríame que lle deras un consello a ese mozo, esa moza que quere lanzarse a comunicar e que teña as súas dudas incipientes en como pode iniciar co bon pé este camiño. Vale, primeiro, ten claro que te gusta. E sigue o teu corazón, é importantísimo. Nestos tempos, Mar fala de corazón. Sí, hai que seguir o corazón. Hai que ser felices co que facemos. Evidentemente, a veces facemos cosas que non nos faga felices, pero hai que intentar ser felices co que hacemos, disfrutar, porque desta maneira seremos os mellores. Cando saibas o que queres facer, especialízate. Estudia moito, fala con moitas persoas con moitos enfoques distintos que te axuden a ver distintas perspectivas e que tú creas a túa. Eu sempre lle digo cando estou nos máster formando asesores, sempre digo, chica, a túa ideoloxía xa propia, ti tes que asesorar a todo o mundo de forma obxectiva, de forma profesional, non que teña que ver coa túa ideoloxía, eso é tema distinto, ¿no? Entonces, busca o que te gusta, sigue o teu corazón, especialízate moitísimo e sempre dá o mellor de ti. Pues moitas gracias, Mar. É un placer poder conversar contigo. Coñecémonos de hai moitos anos e compartimos moitas actividades dentro do seo da universidade. Xa non recordo cal foi a primeira, creo que témolo un pouquiño claro,
pero non vamos a falar de tempo atrás, vamos a falar de futuro e desexoche o mellor dentro do oído da comunicación que tan ben dominas, dentro da comunicación tamén digital, o protocolo, e que apostar por coñecerte e por crecer contigo, eu creo que é unha maravillosa elección. Nada máis, aquí estás na tua casa, é un placer. Sei, no, sei que sei na miña casa, estou en Lugo además, así que máis quero estar contigo, que hai moito que nos conhecemos, falando sempre, además, levámonos moi ben, sempre sintonizamos moi ben con moitos temas. Debatindo moitísimas cousas. Sí, moito, disfrutando, claro que sí, seguimos camiño. Por moitos anos. Claro que sí, gracias.